A todos e a todas. Hai unha matemática imposible cando de árbores urbanas falamos. Tallar e decotar exemplares maduras nunca se compensa por moitas árbores novas e pequenas que plantemos na súa sustitución. Os grandes exemplares filtran mellor a polución, almacenan máis CO2 e suavizan o coñecido como efecto illa de calor, que incrementa moito as temperaturas nas cidades durante as horas de calor de verán e nos invernos as árbores fan que esas temperaturas sexan máis mornas. En Galicia, nas cidades pérdense todos os anos centos de árbores maduras en rúas, parques, estradas, por obras, na maioría dos casos, injustificadas ou por facelas sen xeito. Por sempre hai a posibilidade de conservar o patrimonio arbóreo se previamente se realiza unha planificación con principios básicos de sustentabilidade. Non temos datos ou os que hai son poucos. Por exemplo, na cidade de Ourense, en só un ano foron eliminadas máis de 500 árbores adultas. Árbores insustituíbles, pois tiñan unha idade media de medio século. Lembrar especialmente pola súa gravidade por quen promoveu e executou a desfeita o caso da Universidade Laboral e a Escola de Arte Antonio Failde de Ourense. Máis de 300 árbores adultas de distintas especies, algunha delas con preto de 100 anos de idade. En menos dun ano, promovido pola Consellería de Educación, Cultura e Universidades, contando coa colaboración da Consellería do Medio Rural da Xunta de Galicia, arrasaron e tallaron polo pé as árbores deste espazo verde. Consumados os estragos, agora andan plantando pequenas arboriñas que, como ben apuntan, os científicos van tardar como mínimo medio século en cumprir as funcións das árbores que estaban e que non estorbaban. No ano 1975 construíuse a Laboral de Ourense, edificio singular deseñado polo arquitecto Cano Laso e seu equipo. Neste proxecto destacaban especialmente os arquitectos, o bosque e a paisaxe da contorna. Ano 2023, o bosque do arquitecto e humanista Laso foi eliminado pola Consellería que ten a obriga de protexer a cultura, responsable do ensino e as universidades galegas. As contas feitas en Madrid reflicten que perderon 78.616 árbores maduras en escasos 4 anos. Son só uns exemplos que demostran insensibilidade, incultura e negacionismo. Non é o mesmo unha árbore madura que 50 árbores novas recén plantadas. As novas non fan o mesmo servizo para filtrar a contaminación, aliviar a acumulación de calor ou fixar o CO2 que emiten as urbes. As árbores novas tardan décadas en ofrecer ou compensar os servizos ecosistémicos perdidos pola talla das árbores adultas. Que as cidades e as persoas que nelas habitamos precisamos das árbores é unha realidade irreversible. O consenso científico certifica que o arboredo urbano axuda a amortecer o cambio climático ao almacenar dióxido de carbono e introducir un efecto refrigerante. Se temos árbores, as temperaturas no verán nas cidades é de 4 a 12 graus centígrados menos e no inverno axudan a que faga menos frío. Fai pouco, un equipo de científicos publicou un estudo no que se reflexa que se o 30% do espazo das cidades estiveran cobertas por árbores adultas, reduciríase un terzo as mortes atribuídas ás coñecidas como illas de calor. Tamén está avalado científicamente que o formigón e o asfalto absorbe o 95% de enerxía solar xerando un incremento medio de temperaturas de 2 a 4 graus centígrados. Mais que razón tiña aquela comisaria europea de Medio Ambiente que nunha visita a Galicia observando como tiñamos as rías aconsellou: viendo lo que veo, solo puedo aconsejar que menos cemento e máis conocimiento. O argumento máis socorrido polos gobernantes arboricidas é unha mentira sen fundamento. Decir que non pasa nada co tallamento polo pé de exemplares adultas, pois colocaránse novas plantas que as sustitúan, non ten nin pés nin cabeza, nin xustificación. Todo o CO2 almacenado, o calor que disipan e a biodiversidade que acollen non se compensa a base de novas plantacións, pois como mínimo tardarán uns 50 anos en cumprir as funcións das que existían. As novas plantacións, ademais de facerse ben e no intraxeitado, nos primeiros anos son precisos moitos traballos de mantemento con un forte investimento de diñeiro para que enraícen e saian adiante. Unha árbore recén posta nunha urbe supón un coste medio de 2.500 a 3.000 euros por exemplar nos seus 5 primeiros anos de vida. No caso de Galicia, ao non ter unha lei que protexa o arboredo das cidades e vilas,
legislación que debe prohibir tallar exemplares adultas, atopámonos que cada concello fai o que lle peta sen ningún tipo de control. Urxe que nos contados casos nos que a talla polo pé sexa a única alternativa viable, exixir na forma na que se estableza legalmente a plantación dun exemplar adulto en sustitución da árbore eliminada. Non se debe confundir modernidade con mediocridade, non é doado de entender que os gobernantes deste país acaben entregados exclusivamente ao asfalto, ás obras inútiles que só conciben os espazos urbanos e as cidades como mercadoría. Saúdos dende esta xanela verde e de Icalogo.